Boas tardes e benvidos ao primeiro dos 4 encontros que va organizar a Voz de Galicia en colaboración coa Consellería de Cultura, Educación e Universidade sobre a situación da escola galega. En este primeiro encontro, eu son Sara Carreira, xornalista da Voz, e neste primeiro encontro imos falar dun asunto capital, da digitalización da escola de Galicia. Despois do susto que pasamos todos hai un ano, pois chega o momento tamén de pensar a longo prazo, a longo e medio prazo, de que vai ser a estrategia que temos que seguir para digitalizar a nosa escola, hasta que punto hai que facelo e para que. Para falar disto, contamos coa axuda de 4 expertos e de un grupo de profesores que vamos facer un coloquio para analizar todas estas cousas. Primeiro vou presentar os ponentes, os expertos, e despois xa falaremos. En primeiro lugar, quero presentar a Manuel Vila, secretario xeral técnico da Consellería de Educación e un profundo coñecedor dos programas de innovación da Consellería da Xunta, de Educación. Tamén temos con nós a Manuel Losada, que é o noso anfitrión, porque esta reunión faise no CFR de Ferrol, no Centro de Formación e Recursos. Para a xente que é profesor, pois non teño xa que explicar o que é, pero moita xente que non está na educación non sabe o que son os CFRs ou CEFORES, como queramos chamalos. A Xunta de Galicia, igual que todas as comunidades autónomas, teñen centros de formación de profesores en diferentes localidades, centros que organizan cursos para a formación continuada dos profesores, cursos tanto no seu centro como nos propios colexios ou nos institutos. En Galicia hai 7 centros, está o CAFI, que é o central, en Santiago, e despois hai un en cada unha das cidades, en Ferrol, Coruña, Lugo, Ourense, Pontevedra e Vigo. Digo así despacito porque non quería esquecer de ningún. E hoxe estamos aquí no CEFORE de Ferrol, que en digitalización ten un verdadeiro compromiso coa formación dos profesores, e temos con nós a noso anfitrión, que é estupendo, moitas grazas por atendernos, Manuel Losada. Tamén, lóxicamente, o que poda facer un CFR ou un CEFORE, o que poda facer a administración non ten sentido se despois non se leva a cabo na aula. E para falar do que se fai nas aulas temos con nos a 2 profesoras que nos van contar como se desenrola todo eso que o papel aguanta moi ben, pero que despois ten que ser verdade. Por unha banda, empezamos con Isabel Blanco, que é directora do CEIP, do Centro de Educación Infantil e Primaria de Maceda, en Ourense. Hola Isabel, boas tardes. Boas tardes. Ela é especialista, ela é unha experta en robótica para os pequenos, que é unha parte moi importante da educación, e que despois falaremos, forma profesores nesa materia, entón sabe un pouco as 2 partes da historia. E finalmente está con nós Patricia Armida, que é profesora de Tecnoloxía do IES de Ortigueira. Boas tardes, Patricia, benvida. O certo é que Patricia é un dos exemplos clásicos fantásticos que ten a educación do rural en Galicia, porque unha das cousas que caracteriza os nosos institutos, os nosos colexios máis alá das cidades, é a calidade do ensino e a calidade dos programas. Por exemplo, Patricia lidera un equipo de xente que fai dende os rapaces participan en ligas Lego, fixeron e tiveron algún premio, por exemplo, tamén participou no CANSAT, que é a formación dun pequeno satélite que organiza a Axencia Espacial Europea. Eles tamén participaron e teñen tamén, o STEMBAC, o Bacharelato de Excelencia en Galicia, que, como veis, pode estar en calquer lugar da comunidade. É dicir, que é un exemplo do que se está a facer. E con estes mimbres imos a falar da digitalización. Empezamos con Manuel Vila, co secretario xeral técnico da Consellería, para que nos conte un pouco como vai ser ou cal é a estrategia digital 2030. 2030 parece moi lonxe, pero xa nada, queda moi pouco tempo, 9 anos. Como vai ser a estrategia para a digitalización da escola? Bueno, moi boas tardes, Sara. Moitas gracias por a invitación. A transformación digital, que é un tema do que se fala constantemente agora mesmo, sobre todo a raíz da situación, esperemos que pospandémica, a Galicia entendemos que a pilla cos deberes encauzados, non feitos, porque é un proceso
en evolución, pero sí levamos unha trayectoria. A Estrategia de Educación Digital en Galicia 2030, que vimos de presentar, é unha correlación e ten coherencia co traballo que se leva desenvolto nos centros educativos en Galicia durante a última década especialmente. Temos a estrategia anterior de 2020 que marcaba unha serie de obxectivos e, como consecuencia de esa línea de traballo, xurde a estrategia. Xurde nun momento distinto. Nós teñamos moi clara a visión de facer os centros educativos ecosistemas no que a digitalización formara parte integral dese centro, que axudara no proceso formativo mediante a adquisición das competencias necesarias no alumnado e para eso os docentes teñen que ser capaces, sentirse competentes, ter unhas competencias digitais que hai que traballar a través dos centros de formación e recursos, dando os propios recursos necesarios e o propio centro, como digo, tiña que ter ese ecosistema. Para que eso pase, hai que facer moitas cousas, desde as infraestructuras, a mellorar a conectividade, a ninguén se escapa as dificultades que ten Galicia como país pola dispersión, pero se está facendo un esforzo enorme, todas as escolas neste ano 22 acabarán conectadas a un gigabyte simétrico de subida e de baixada en dispositivos, pero moi importante, como decía, que os docentes se sintan competentes e capaces. É dicir, ese cambio metodolóxico que se estivo traballando, é necesario seguir profundizando nel. Por lo tanto, a estrategia, como direi logo, comentarei algunhas das líneas de traballo, pretende ofrecer ese marco xeral, ese panorama de 360 grados que axuden a que os centros educativos, que son unha peza clave neste proceso de transformación digital, non só para o alumnado, sino para toda a sociedade en xeral, nos axude a estar preparados para ese futuro como persoas, porque non olvidemos que a digitalización é necesaria para un exercicio pleno da cidadanía, para participar, e para un futuro laboral, que coñeceos os estudios en Europa que señalan que o 90% das profesións requerirán algún tipo de competencia digital e temos unha bolsa de persoas, un 35% en Europa, que non se sinten capaces, que non teñen esa capacidade. Estamos a falar da Estrategia 2030, porque antes hubo a 2020. Cambiou moito a pandemia o que se esperaba facer nesta estrategia, é dicir, cando estaba no ano 19 a Consellería xa estaba pensando como vai ser a estrategia da próxima década, chegou o COVID. Cambiou moito as expectativas, o punto de partida? Sí, o punto de partida, insisto, tiñamos unha trayectoria, hai programas moi sólidos, o DISGAL, que foi unha columna vertebral e que permitiu que moitos centros, que nos 500 centros que existían, continuaran durante esta proba de estrés, como se chama, dos sistemas. E non olvidemos que en Galicia continúa a educación. Continúa a educación, nun momento que non foi presencial, se soportou gracias a ese apoio da digitalización e durante o curso pasado se seguiu. Pero que significou a COVID, entendo, para nós e para todos os sistemas? Esa proba de estrés eu creo que é un punto de inflexión. A nós, insisto, nos pillou cos deberes xa encaminados, no sentido de que a estrategia anterior xa marcou muitísimas das líneas de traballo, ora cumpre seguir profundizando, estendelo masivamente, xa non podemos plantearnos que non hai excusa, non podemos plantearnos que ningún centro non teña un plan digital de centro. Claro, esa é unha parte moi importante, que a Estrategia Digital 2030
recolle o plan digital de centro, que despois falaremos del, porque todos os centros os van ter que facer, e, bueno, é unha cousa moi interesante por novidosa, e porque se se fai ben e ten unha estrategia en sí mesmo, pois pode ser útil, claro, se se fai ben, que eso está tamén por ver. Ben, despois tamén podemos que nos conte Isabel, antes de nada, como viviches ti o confinamento, toda a parte de convertirse en escola digital dende un colexio de primaria, porque claro, un instituto, mellor os rapaces, bueno, queremos pensar que sabían algo, non sei, pero en primaria... Bueno, foi unha tarefa realmente difícil e complicada. Pero, bueno, no meu caso, a min gustame moito a tecnoloxía e estou acostumada a utilizala e xa dende un primeiro momento me resultou fácil adaptarme á situación. Iso sí, botanse moitas horas na casa para preparar o material, para estar pendente dos nenos, para facer videoconferencias. É dicir, é moito traballo que non se ve e que realmente dá os froitos, porque é moi importante cando ves que aos rapaces, pero tamén as familias, dende as súas casas están respondendo e están apoiando o que estás facendo por eles para que non perdan o seu ritmo de traballo e para que poidan seguir avanzando. E no meu caso foi unha experiencia positiva. Iso sí, o problema sigue a xurdir cando hai familias que aínda non teñen os recursos necesarios para poder seguir as aulas, cando non teñen os recursos suficientes. Pero, en xeral, penso que deu os seus froitos e que, ao final, o alumnado avanzou e que foi unha experiencia nova, diferente, e que nos serviu para aprender a todos os sectores. Moi ben, bueno, pois despois de falar xa de a digitalización como estrategia, contanos un pouco cal é a túa postura ou a túa posición. Bueno, no meu caso penso que hai moito por andar, que se leva feito moito, pero queda moito por facer. A nivel de infraestructuras, teñen que mellorarse infraestructuras dos centros. Sei que na nova estrategia están aí en mente os polos creativos, dos que eu tiven a ocasión de saber dende unha comisión, que esperamos que cheguen pronto aos centros, porque creo que vai ser unha dotación moi importante. Que son os polos creativos? Pois van a ser como unhas aulas maker, onde hai unha inversión importante de infraestructuras. Unhas aulas do futuro están basadas na idea da aula do futuro da Comisión Europea, é un pouco onde hai distintas zonas na que o alumnado pode investigar, crear, presentar, comunicar. Penso que vai ser algo moi positivo para os centros, que esperamos que chegue pronto. Non sei, iso de ir a Vila, non? Sí, chegarán pronto. Confirmamos. Por si había algunha dúbida. Confirmamos. No, sairá pronto a convocatoria e... Moi ben. E despois, a parte de infraestructuras, hai que tamén seguir loitando por todas as aplicacións da Consellería que radican na organización do centro. É dicir, nós como profesorado, no meu caso como directora, temos que utilizar unha serie de tecnoloxía e temos que mellorar toda a tecnoloxía para que nos permite digitalizar todo o papeleo, porque realmente o papeleo que hai nos centros que se xera a diario é moitísimo e creo que é importante que cada vez o digitalicemos máis e que consigamos o 100% da súa digitalización. E non só iso, senón tamén a nivel de comunicación, tanto coas familias, cos distintos estamentos, é necesario tamén digitalizar todo o proceso, utilizar máis aplicacións. Estou vendo aquí que Avalar tiven que mirar a chuleta. Avalar móvil, que moita xente a coñecerá porque é a forma de que a xente accede ás notas dos rapaces ou ás comunicacións dos profesores para xustificar unha falta ou por cualquera cousa. Veo que aquí, en marzo do ano 20, tiña 20.000 consultas, pero o 30 dese mes, que además caeu, vinos abaixo, cando saíron as notas de fin de trimestre, foron 220.000 usuarios, é dicir, pasou de 20.000 a 200.000 por culpa da pandemia, de toda esta situación. E ao mellor, claro, que vosotros necesitades que máis familias estea conectada para unha maneira de comunicarse, non? Sí, porque a toda agora mandábamos circulares todas en papel e a posibilidade de evitar esas circulares e de poderlas mandalas a través dunha ferramenta nos axuda moito.
E logo tamén hai outras aplicacións que temos, que como son as da videoconferencias, que agora no momento actual nos están axudando coas titorías cando non son posibles presenciais, pois é unha axuda importante. E logo, a parte da infraestructuras e todo o que ten que ver co nivel organizativo, pois tamén é importante a formación do profesorado nesas ferramentas e tamén a formación do alumnado, é dicir, no ámbito pedagóxico, pois hai que seguir loitando, no meu caso, pois, por exemplo, dende a área de robótica e dende a área do pensamento computacional, que penso que é algo moi importante que hai que inculcar no alumnado, porque o alumnado non debe ser só coñecedor da tecnoloxía, debe ser tamén non só consumidor, senón prosumidor, é dicir, debe saber producir tecnoloxía, porque agora é necesario tamén comprender como funciona esa tecnoloxía, ir a un paso máis alá, porque no futuro ele van ser os futuros creadores desa tecnoloxía. De eso imos falar un pouco máis adiante, porque é lóxico que ese é o camiño, non? Dende pequenos, sobre todo dende pequenos e sempre, é dicir, xa non deixalo ter un ano, 2 anos, o ano que te toque a asignatura, a materia, e despois deixalo, senón telo sempre como Patricia é un dos seus obxectivos, non? Falas da formación dos profesores, bueno, claro, a formación dos profesores é a columna vertebral da historia. Que nos podes contar, Manuel, de como foi a formación dos profesores este último ano e medio, cando saíron do mundo analóxico? Bueno, pues foi unha continuación dunha formación previa, porque a formación no terreno digital leva moitos anos en Galicia, non? É certo que aparece unha demanda, e a parte, digamos, positiva, entre comillas, da pandemia respecto a este tema, non? Non ten nada positivo, pero, bueno, neste tema generou a motivación. Isto ten algo que ver con educación emocional, non? Quero dicir, cando o profesorado se atopa con un problema como ese, que efectivamente só pode resolver utilizando ferramentas tecnolóxicas, entón sí que demanda esa formación e participa nela. Eu teño por aquí un par de números, pero dende os CFRs galegos, dende a Rede de Formación da Consellería, no mes de marzo xa se ofertou formación píldora pensada en profesorado que estaba pasando mal porque quería comunicarse cos seus alumnos e non tiña ferramentas para, non as coñecía. Eu teño na mente un mensaxe, un correo que mandou unha compañera miña, unha profesora latín magnífica, que nunca tivera necesidade de utilizar tecnoloxía, que era unha magnífica profesora, pero que en ese momento se sentía moi mal, porque non era capaz de dar solución. Bueno, nós ideamos, dende as estructuras de formación, unha serie de píldoras de formación rápida para o profesorado. Formación que foron centos de cursos, centos de relatores que están por aquí, porque hai moitos, que temos que darlles as gracias porque moitos os fixeron sin orzamentos. Quero dicir, cando se pediu o profesorado que tiña que formar os seus compañeiros, pois, así, sin máis, se puseron a traballar. Por exemplo, teño por aquí unha delas, a primeira que se ofertou, me parece que eran ferramentas tecnolóxicas para docentes, un elemento básico. No momento máis duro, no momento que todo o mundo andaba, pois, bueno, preocupado co tema, en fin, pechados e tal, pois tuvo 694 docentes nunha zona, Ferrol, que ten 1800, non? E a participación de casi 80% dos centros. Pero que o seguinte curso, que foi aproveitamento didáctico de ferramentas, se incrementou nun 50%. Xa foron casi 1000 profesores de 2000. Hai que ter en conta que hai moitos profesores que tiñan formación xa. Claro que xa tiñan. De acordo? E que no curso seguinte, pois, se ofertaron 11 cursos deste tipo. E comentábamos antes, porque é certo, chegamos a un punto en que sabíamos que profesorado había no CFR, con nome, que non tivera formación e que a necesitaba, e chegamos a chamarlos por teléfono para organizar cursos individuales se era necesario. O sea, a resposta dende a administración foi moi potente. Claro, pero iso é unha cuestión que, por exemplo, no plan digital de centro, eu o que estive mirando, tamén fala da formación dos profesores, é dicir, primeiro falaremos, fai un diagnóstico, e os profesores que non saiban manexar a tecnoloxía teñen que aprender, pero o profesor que non quere aprender, que pasa con el? É dicir, pode a administración obrigar, porque
Manuel dice, no, nos chamábamos, claro, mellor se te chaman a túa casa, dis, pois sí, claro. Quisiera matizar esto, estás falando de números moi pequenos de profesorado. Pero un profesor ten 20 alumnos, é dicir, hai 20 rapaces que non tiñan conexión, ou máis, non? Ou menos, non sei, tamén pode ser que sexa menos. Estamos falando de xente no momento máis duro dunha pandemia, efectivamente, ocurre outra cousa, hai que terla en conta, vamos a ver. Se hai unha institución no mundo, esa é a educación. Institución, somos institución. E as institucións, todas, absolutamente todas, se caracterizan por certo conservadurismo. E así debe ser. E así debe ser, porque é unha institución que calquera cousa que pasa por diante se vai detrás, é perigosísima. Eso conleva certas inercias. Son en todas as institucións. Eso é inevitable. Pero son porcentaxes que non afectan o funcionamento xeral. Claro, pero o que digo é que está ben, é lóxico, máis, además haberá casos perfectamente razoables, pero o que digo é que a administración ten que, ou non sei se ten que facelo, pero mellor debería, non sei, pregunto, facer algunha acción ao respecto e non permitir que haxa xente que, se non hai unha causa de forza maior, que quede sen formar. Sí, a legislación o que recoñece a formación do profesorado como un dereito, pero tamén pode ser unha obriga. Nos, de feito, falamos antes dos momentos tan duros que vivimos, non? Nos na resolución do curso pasado, inicio do curso pasado, incidíamos no momento extraordinario no que estamos vivindo, na necesidade de que aquel profesorado que o precisara e que necesitara, que tiña que facer a formación. É dicir, o curso pasado entendíamos que esa formación tiña que ser obrigatoria, porque de eso dependía o exercicio, ou podía depender, o adecuado exercicio do dereito á educación en todo o seu ámbito. Por lo tanto, nós o que procuramos en modo proactivo desde fai moitos anos é evitar as obxeccións, é dicir, ninguén pode decir que non ten acceso á formación, porque é algo tan simple como os centros de formación e recursos ofrecen a todos e cada un dos centros do seu ámbito un plan de formación á carta. É dicir, que necesitas, nós o procuramos. Por lo tanto, esas obxeccións non poden existir. Pode existir, e en Galicia, en España e Europa, a sensación de que alguén necesita máis ou non se sinte seguro. Iso é moi normal, que non te sintas seguro no exercicio da tua profesión nese entorno digital. Pero iso é o que temos que traballar. Pero, de logo, ninguén pode decir que non tenga acceso á formación, iso non é así, e nunha situación coa que vivimos si convertimos esa formación en necesaria e obrigatoria nese entorno. Patricia, ti como viviches eses momentos? Claro, me imagino que ti eras a referencia en moitas causas dos teus compañeiros, dos teus colegas do claustro, non ou non? Bueno, no que é o ámbito da coordinación TIC e Avalar, dentro do meu departamento de tecnoloxía, pois si coordinamos a forma de empezar a traballar online, non presencial, cando foi o momento do confinamento. Entón, pois eso, no primeiro momento foi un pouco como estamos falando agora, ir falando cos profesores do claustro, quen vai necesitar axuda, empezar a organizar a formación, e á vez que estabas contactando con todos os teus alumnos, tentando crear unhas dinámicas de traballo dende a casa que puidesen facelo sentir que ti seguías estando ao outro lado, apoiándos e seguindo impartindo daquela forma que podíamos. A formación, para min a resposta en todos os sentidos, como decía un pouco antes Isabel, foi positiva. As das familias colaboraron en todo o que puideron, a dos alumnos, a mí sorprendiume porque aproximadamente as 2 semanas, cando xa empezábamos todos a aterrizar e a arrancar e a entender o que nos estaba pasando, eu falei cos meus grupos de alumnos que tiña o curso pasado, e, bueno, o curso no que foi o confinamento, e dixenlles que íbamos a manter o noso horario tal cual, e íbamos a manter as nosas clases tal cual, e
a primeira hora da mañá, ali estaban. Pois tuvemos algunha clase con algún en pixama, con algún mollando o bizcoito no colacao, pero ali estaban. Claro, tentábamos a veces facer, ti non podes manter a atención, ou eu creo que é moi difícil, 50 minutos explicando, tamén nunha clase presencial o mesmo, pero dese xeito online... É máis difícil. Claro, entón, pois intentábamos ter unha parte, pois un pouco máis afectiva, pois que tal estades, como está indo a cousa, falar un pouco, e despois, pois, entrábamos xa un pouquiño a chicha de... Ben, e agora, despois dese shock, deste trauma que eu penso que todos compartimos dun xeito ou outro, non? No meu traballo tamén, que hasta que foi o confinamento non podíamos traballar na casa por os problemas de seguridade, non? Do periódico, de repente todos na casa, bueno, intentando colocar os programas, chamando aplicacións, que se quemaba el, mas sino por eso que se eu tivera unha compañeira que supera deso, o primeiro que facía era chamala, en plan, pero como teño que facer? Despois dese shock, como ves a ti? Que che gustaría pensar da estrategia do futuro no conto da digitalización? A ver, estes últimos días tiven a posibilidade de coñecer un pouco o que é toda esta estrategia digital para preparar un pouquiño o que vamos a falar hoxe, e a verdad é que temos un reto que hai que afrontar con moito... É unha estrategia moi completa que vai a chegar pois a todos os sectores da sociedade, ás familias, aos alumnos, aos profesores. Creo que está moi ben pensada, moi ben artellada, e que temos, o sea, que os docentes, non só as familias, os nenos, os docentes temos un reto moi importante por diante. A min preocúpame, pensei moito estes últimos días niso, preocúpame un pouco, claro, eu teño que representar ao meu ámbito, que teño que representar, que é a tecnoloxía, entón, preocúpame moito que se explique ben, que se entenda ben desde os claustros e que non sexa, pois isto é algo que van a desarrollar os de tecnoloxía, e o Departamento de Tecnoloxía xa se vai a encargar, e que non, ten que entenderse que é algo moi global, non que ten que estar implicado pois todo o claustro. E estes días o pensaba, oiga, que se nos ven en riba aos de tecnoloxía. Claro. Tal cual. E máis, preocúpame porque estamos a punto de concretar na comunidade a LOE que está aí a punto de chegar, e digo, entre que vamos a ter moitísimos cambios na nosa materia, e o que se nos ven en riba ou nos multiplican por 2 ou por 3 o departamento, ou de verdade que estou eu moi expectante e moi intrigada a ver como vamos a sair desta, na que nos estamos metendo. É que é certo, a parte da LOE non se pode esquecer de todo este follón, xa tiñamos pouca cousa, non, pouco cambio, e de repente chega unha nova lei que ademais, bueno, pois intenta dar así un soplo, non, de modernidade á educación. E aí, pois claro, teño que preguntarle a Manuel Vila, aínda que sei que non é do seu negociado directamente, pero que sabemos das materias que vai ter Galicia, dos horarios, que vai ser a LOE en Galicia? Pois estamos esperando un pouco a concreción, porque a verdade o proceso desta reforma educativa non nos satisface, porque en primeiro lugar se aplicou un criterio de unilateralidade, e en segundo lugar entendemos que se está levando pois un proceso a marchas forzadas, non? E moitas veces nos estamos enterando dos proxectos de decretos e de currículos pola prensa, literalmente. Entonces, bueno, é difícil traballar así, sinceramente. De todos modos, en Galicia hai grupos creados xa específicos para desenvolver os currículos, e o faremos como sempre, coa maior das lealdades e o mellor posible, porque, bueno, acaba de comentar Patricia, eu creo que as reformas en Galicia se foron afrontando dun xeito, pois, do mellor xeito posible, que fomos capaces, porque hai moi bons profesionales en Galicia. O profesor en Galicia ten un alto nivel, senón non teríamos un sistema como o que temos, de alta calidade e inclusivo, que loita pola equidade e que chega a calquera rincón. Da escola máis rural á escola do centro.
Galicia ten moita profundidade, talento profundo, ten capacidade profunda e calidad profunda, ademais. Incluso xente como a mí, que sou un aspecto colateral da educación, que informo da educación, pero é certo que a calidade da educación en Galicia, a calidade do profesorado, fundamentalmente, tamén certo dos recursos que pode ter, sobre todo transversal, chega a todas partes, a todo o tipo de etapas e a todo tipo de centros e, por suposto, no rural. Eu que lle quería dicir a Patricia que, bueno, as materias, estamos acostumbrados ás materias, pero xa viñamos traballando, e Manuel experto, na visión das competencias, é dicir, cando en este caso, a LOMLOE prevé un perfil de salida de mínimos, de que competencias tes, bueno, non está inventando nada, quer dizer, as competencias digital xa existía, existe e existirá. Quer dizer, esa é a visión que hai que ter, que todos teñen que contribuir a eso. Isto non é unha cuestión de profe de tecnoloxía, isto é unha cuestión de todos. A igual que contribuyes a que se traballe a igualdade de xénero ou calquera valor transversal, a digitalización é unha competencia transversal, absolutamente. É dicir, o acaso o profesor de Historia non interactúa coas redes sociales, non se baixa un bono da cultura, que dicir, todo o mundo está no mundo digital, é dicir, eso é inapelable. E eso, por exemplo, tamén moito se di, que o papel aguanta todo, hai unha nova lei, pero ti sigues facendo o mesmo na clase porque te funciona, ou te gusta, ou crees que é o mellor. Por exemplo, a competencia digital, que xa sabemos que a teñen que ter hasta certo punto os rapaces, dependendo da idade, é certo que existe, é dicir, non é xa da LOMLOE, da LOMCE, da LOE, se me apuras da LOCSE, non sei se a tiña o mellor, incluso a lei do ano 70 tiña algo deso. Os rapaces saen, por exemplo, en sexto de primaria con algunha competencia digital? Sí que saen porque... Os teus? Sí, no meu caso sí. Bueno, eu imparto a materia de robótica en cuarto e sexto como materia de libre configuración, entón, obviamente teñen que salir con competencia digital. Sí ou sí, claro. Pero, sí ou sí, pero bueno, está legislada, é dicir, é algo que está no currículum que todo profesorado ten que impartir de algunha maneira, igual que a competencia matemática ou a competencia lingüística. E son competencias que todos temos que tratar de algunha maneira. Que ocorre? Que sí que hai docentes que o mellor que se sinten máis incómodos e pois ao mellor lles custa máis ir á aula de informática ou traballar co alumnado nos ordenadores, pero non quere decir que non haxa outra xente que está preparada que lle poida botar unha man. Aí está o equipo de TICS, que está a fronte dun coordinador, que normalmente neste caso apoia ao profesorado neste ensino desa competencia digital. E agora, dende logo, coa pandemia, a competencia digital mellorou moito. Claro, obrigatoriamente. Despois de poner todo o traballo que entregas ao profesor no asunto, que é un clásico, xa vais aprendendo, non? A mandar como eran os traballos en PDF, non en JPG, non? Entón os profesores era como, non? PDF, sí. Claro, esas maravillas do aprendizaxe. Por exemplo, na parte da formación dos profesores, porque estamos a falar da digitalización, o primeiro é, saber conectarse, saber comunicar cos rapaces nesa linguaxe. Como están os profes? É dicir, sabemos que moitos apuraron, os que non estaban xa na roda, apuraron coa pandemia. Como están? Están nelo. Están traballando nelo. Non é os profes, é que isto é un problema, non, é un fenómeno social. Claro. Estamos falando, despois da imprenta, isto. É a gran revolución. Non pode ser só de tecnoloxía. Por sorte para vos, penso que non vai ser só de tecnoloxía. Estamos falando agora das materias de libre configuración de robótica. Hubo un momento no anterior currículum, aquel que se morreu, ou está nelo, en que se falou non de libre configuración, sino de introducir en primaria a robótica como materia. Entón soaba, estamos falando fai 7 anos, 8 anos, soaba pouco menos que de marcianos. Pois entrou porque non hai quen pare eso. Entrou así, e se levara todo por diante. De acordo? Entón, a digitalización é algo que entra porque é a linguaxe. O sea, o componente digital e a lingua franca, que non vai cambiar, vai seguir sendo o inglés, é o que nos vai permitir aos profesores ser profesores. Sin que eso non vamos a ser os profesores. De acordo?
Eso hai que terlo claro a todos os profesores. E dentro do currículo, como ben dixo o secretario xeral, está como unha competencia, non? É competencial. E, polo tanto, eu cando mirando de física e química e tal por aí, pois, evidentemente, non se pode dar ese currículo se non hai unhas habilidades por parte do profesor. Porque o CFR ten unha responsabilidade, os CFRs, a rede de formación, a consellería, non só en coñecer as tecnoloxías, en saber como son, sino, sobre todo, en que os rapaces aprendan con as tecnoloxías, o usen para aprender, produzcan con esas tecnoloxías e se preparen para vivir en un mundo que vai estar totalmente sumerxido aí. Estou acordado, alguén de por aquí estivo conmigo vendo a unha profesora de biología meterse dentro dun corpo humano en Kuopio, que era ali arriba en Finlandia, usando unhas gafas de realidade virtual. A ferramenta é sinxela de utilizar. Esa tecnoloxía hai que utilizar. De acordo? Claro, pero como son, claro, es que é certo. Os profesores hai moitísimas opcións para dar unha clase virtual ou un complemento na clase presencial. Pero o que vimos na pandemia, e non só a pandemia, durante todo este ano, e da igual do que estemos a falar, de infantil, de primaria, de secundaria, da universidade, é que ao final as clases virtuais era un PowerPoint e unha voz en off. É que é moi importante que os medios axudedes a trasladarlle a xente o que se está facendo nas clases en Galicia. Claro. En primaria e en secundaria. Que é verdadeiramente unha revolución con fai moi pouquinho tempo. Na lei xeral non había distracción ninguna. É de decir que era moi boa lei para a súa época, unha lei progresista para a súa época. Sí, tiña moitas cousas que se repiten, pero aí non chegou. Había que facerlle unha estatua a Villar para si, non é cuestión de facerlo. Tampouco hai que pasarse. Un dos participantes quere preguntarnos, temos un micro aparte por aquilo. Tenemos que preguntar, mi nombre es Tino, para los que no me conozcan. Soy profesor de formación profesional aquí en el Instituto Cifra Ulterra. A mí me gustaría corroborar lo que está diciendo Manolo y nuestra compañera en referencia a las videoconferencias. Normalmente se puede pensar fuera del ámbito educativo que los profesores nos dedicamos simplemente a ver a los chavales a través de las cámaras y poner un PDF. Eso es una barbaridad. Así no se hace. La mayoría de nosotros lo que hacemos es interactuar con los alumnos a través de una videoconferencia, porque yo puedo en todo momento tener un grupo de 20 alumnos y ver lo que están haciendo cada uno de ellos, porque existen herramientas digitales a través de las cuales los alumnos pueden estar interactuando, por ejemplo, para hacer una redacción, y yo puedo ver a cada uno de ellos cómo están escribiendo. Y no solamente eso, en mi especialidad, yo soy de electrónica, entonces es más complejo. ¿Por qué? Porque mis alumnos, yo doy clases teórico-prácticas, no solamente les doy teoría, les doy la parte electrónica, entonces tienen que interactuar con la parte electrónica. ¿Y eso cómo lo hago? Por eso para mí la tecnología es una maravilla. Claro. Como decía nuestra compañera, y a mí me encantó, hay que enseñar a los alumnos no solamente a manejar la tecnología, a ser creadores de tecnología, a que se involucren, a que tengan ideas, a que sean críticos y a que desarrolle lo que yo les estoy explicando. A mí de nada me vale que yo le explique a un alumno algo si después ese alumno no es capaz de ir más allá. Yo intento motivarlos. La tecnología, junto con la forma de explicar, hay que motivar a los alumnos para crear en ellos la ilusión por aprender y por hacer cosas. Entonces, a través de la pandemia, una de las cosas que hemos podido muchos de nosotros es hacer eso. Hoy existen sistemas virtuales a través de los cuales los alumnos pueden, por ejemplo, en electrónica, ver un circuito electrónico, girarlo, hacer un zoom, puedes apoyarlo con vídeos, pero en todo momento vas a hacer un seguimiento de ellos para ver si, sobre todo, porque claro, hay una cosa que no se dice cuando estás con una videoconferencia. Es que algunos alumnos te pueden decir, mira, es que me falla la cámara. Y ya más de una vez, yo lo suelo hacer, interrumpo la clase, oye, fulanito, tal, y resulta que fulanito no está, se ha ido a tomar un café. Entonces, todo eso también hay que controlarlo y hay que saber manejar la tecnología para hacer esas cosas y, sobre todo, vuelvo a repetir, para que el alumnado tenga la ilusión por aprender y por desarrollar una carrera profesional que realmente les sea útil. Solamente era ese comentario. Pues, además, estamos hablando aquí de las cosas que hacen los niños, pues por ejemplo el submarino que habíais hecho vosotros, los bots de robótica de los niños pequeños. Claro, así aprenden y no me extraña, los niños lo prefieren, motivados, tienen que estar mucho más que escuchando un busto parlante ahí que les esté hablando del determinante, ¿no? Por ejemplo. Quiero decir que es cierto
que las cosas que se hacen en la escuela son mucho más interactivas en muchas ocasiones, en muchas clases. Pero bueno, non quero que se me escape el plan digital de centro, porque é unha cousa que van ter que ter todos os centros en Galicia. Quero que me expliques un pouco en que consiste. Sí, o plan digital é unha das partes da nova estrategia de educación digital, ten que ser unha ferramenta. E vai a consistir basicamente en que cada centro vai a ter que autoevaluarse. Ten que sacar unha foto de sí mismo de en que situación se atopa como centro e do nivel que teñen os docentes nas súas competencias digitais para que identifique que necesita, ao final. É dicir, desde o punto de vista das infraestructuras, desde o punto de vista do proxecto educativo, da formación, quen e que necesita. Esa é a idea básica. En ese proceso vai haber unha rede de 80 persoas que van a facer acompañamentos. Sí, xa saiu digamos, a resolución que di que os centros teñen que ter o plan digital e a rede de 80 persoas que van a estar acompañando. Pero todo isto se fai por algo, é dicir, porque necesitamos que o centro sea competente digitalmente. Ademais, e para eso con docente e alumnado. Claro, que los profesores fagan un test, ¿no? Eles mesmos, é dicir, que non vale engañarse ao solitario, é dicir, non vale que o equipo directivo diga, estamos fenomenal, todos bueno, todos somos B2 en inglés e todos claro, manexamos. a ver, se trata de que, como dis, non facernos trampas, é dicir, hai unha ferramenta que está usada en Europa, o Selfie, que é de autoevaluación do centro, e logo o propio profesor pode facer unha autoavaliación individualizada. Pode facela, o sea, non ten que facela. Bueno, aparecen as dúas cousas, como centro e como profe. Por qué? Porque hai un marco de competencias do centro que ten que facer un centro para ser eficiente neste punto. E para o docente, que teño que saber onde estou. É como os idiomas, A1, A2, B1, B2. Para qué? Pois para que o alumnado poda salir con esas competencias, non? Claro, e despois cada centro vai ter hai 80 profesionais que van a coordinar os traballos dos centros, entón cada centro vai ter un profesional ao que referirse, a alguén que lle axude, non? Alguén de tecnoloxía tipo socorro. Bueno, como Patricia, pois efectivamente sería unha candidata. Claro. Pero cada centro vai a ter a súa propia foto e os seus propios obxectivos, indicadores durante este curso. Non hai que facelo toda a vez. É dicir, durante este curso sabemos que o sistema, pois, sufriu moito e durante todo este curso, co apoio de mentores, inspectores, etc. Eu que teño aquí é que o primeiro trimestre sería diagnose, o segundo creación do plan, é dicir, estamos aquí onde queremos chegar, por onde queremos ir, que necesitamos para facelo. Terceiro, aprobación, o terceiro trimestre, bueno, xa un pouco de descanso, aprobación por parte do Consello Escolar, non? Do plan. Claro. O sea, que é un asunto moi interesante que as familias xa poden estar escoitando, pois, cando se lles fale do plan digital de centro. Pero, bueno, hai moitos recursos na escola galega vinculados a digitalización. E quería, bueno, que vosotros me falaseis un pouco cales son os que máis os interesan. Por exemplo, a ti, Patricia, cales son os recursos para ti máis interesantes que ten calquer profesor galego no eido da digitalización? Pois, a ver, agora eu teño que falar outra vez a miña especialidade dende a miña materia, pois, como ben dixo tamén hai un rato Tino, pois temos agora mesmo moitísimos recursos, aplicacións, medios digitais que nos permiten levar a cabo o proceso de ensino en cada día nas nosas aulas. Normalmente, a nós, aos profesores de tecnoloxía ou de robótica, que aquí un pouco que nos falaba tamén antes Isabel, nos consideran así eses raros que están aí argallando sempre con eses kits e eu quería decir que aparte de todos estes medios que xa temos e estamos xa, eu creo que ben formados, aínda que nos queda moitísimo, pero que xa moitos os coñecemos, hai un reto que eu creo que aí sí que temos que incidir bastante, que dende que esa formación chega aos nosos alumnos, realmente que haxa un espírito crítico detrás, que realmente eles saiban chegar a
pois eso, a facer esa reflexión crítica do que están eles creando, porque creo que é a forma de que ao final vexamos se están entendendo, que non repitan unha simple actividade. Eu vou dar pois este robot para que repita isto e xa está, o neno repetiu, o robot fixo o que a profe lle ensinou con un programa que si temos, que estaban todos os ordenadores da súa aula dotados e con eses medios, e o robot fixo iso e que pasou? Cal é ese punto de despois? Que entendeu o neno diso? Eu, o punto, antes cando estaba falando Tino, estaba totalmente de acordo con ele, dicía, e o importante para completar todo ese proceso é que logo entren eles a facer esa reflexión, esa parte do pensamento crítico. Hai unha parte moi interesante nestes proxectos que se levan a cabo nos centros tecnolóxicos ou non, que é a colaboración entre os rapaces, o traballo colaborativo. Preparando esta charla, Manuel contábame que a formación de profesores entre iguais, é dicir, traballar en conxunto para aprender a facer cousas que ten tamén moitísimo éxito. O profesor que está na súa aula como nun castelo, o rei do castelo, aquí non entra ninguén, eso xa non existe, claro, bueno, existe, pero... Vamos a ver, ninguna institución, ninguna empresa é perfecta, non? Entón, hai que mellorar sempre, pero eu penso que na formación do profesorado, en concreto neste tema de digitalización, pero en xeral en todos, non? Eu penso que é máis eficaz a formación entre iguais que unha formación máis tradicional de alguén que transmite un curso ou unha serie de coñecementos. É certo que ás veces non queda máis remedio, quero dicir, aparece un tema totalmente novo, non hai ninguén que o coñeza ben, entón hai que recurrir a alguén que o solucione. Pero no mundo da tecnoloxía, realmente agora mesmo máis importante que o profesorado que xa está dentro del se autoforma, non? A rede de formación galega, a ver, estou dentro, non? Se digo eu que é a mellor de España, igual alguén non o cree, pero estou convencido que sí. Quero dicir, hai tantos datos obxectivos en cantidad de traballo, en a situación no que nos atopamos. É tan claro que decir o contrario sería unha falsa modestia, non? Entón, no nivel no que nos atopamos, é preciso xerar, como estou dicindo, coñecemento, trasladarlo de uns aos outros. Levamos traballando un montón de tempo, 10 anos, en concreto cos PFPPs, cos proxectos de formación nos centros. Moito éxito. Eso, explícanos un pouco que é, porque haberá xente que non saiba. Bueno, para quen non sabe como funciona a formación, pois decir que hai unha formación moi clásica que a que se obtén nun curso, un experto nun tema traslada a un colectivo, que repito que é necesario en determinadas circunstancias. E os PFP son proxectos de formación do profesorado no centro. O centro fai ese modelo que leches fai un momento do plan digital é de uso xeral. O centro ten que facer unha diagnosis, un selfie de todo o centro, non? É dicir, como estou no tema de internacionalización, como estou no tema de linguas estranxeiras, como estou no tema tecnolóxico, se volve outra pandemia, como está. Non é importante que cada profesor resolva o problema, o importante é que o centro sea quen de resolverlo, de acordo? En algúns casos eso significa ter 50 profesores formados, en outro non, en outros pode chegar con que estean 10, pero que poden tirar daquelo. O importante é o centro porque ese é que forma os alumnos, non? Van detrás dele. Bueno, pois ese centro ten que mirar como está en todos os niveis, en inclusión, en linguas, en internacionalización, facer e propoñer, priorizar, claro, porque non se pode estar formando todos os días todos de todo, non? Priorizar o que... unhas liñas, non? Exactamente, unhas liñas fundamentales, ás veces a administración, como neste caso, di a máis importante agora, e máis acertadamente neste caso, non? A máis importante é a digitalización, as competencias digitais, o sea, que te deo en conta, non? Pero en outras ocasións, pois, é o propio centro que decide, pois, este ano vamos traballar isto, vamos meternos con colaborativo, con cooperativo, con o ano seguinte outra historia. Os profesores galegos dalles medo saír, eu coñezo moitísimas experiencias Erasmus de todo tipo, os Erasmus non son só os nosos fillos que van a Italia ou a Polonia a facer un curso, senón que tamén hai moitísimas actividades Erasmus na primaria, na secundaria, fan cousas maravillosas. Como son os profesores cos Erasmus? Somos atrevidos? Somos... Dame medo, non? A pregunta. Claro que... A pregunta. En números temos un peso na participación en proxectos Erasmus moi superior
ao que nos correspondería. Nós somos o 5% de todo, de alumnado, de poboación, etc. E o peso que ten nos proxectos Erasmus creo que triplica aproximadamente ese... Estamos no 15-16%. Hai que decir que foi unha subida dos últimos anos brutal. O que podo decir é que se cumplen as expectativas. As expectativas de irse 5 días a Grecia non poden ser facer unha tesis, non? Son as expectativas que son el coñecer aquel sistema educativo, descubrir estos cosas. Eso se quita un pouco de... Sí. ¿Qué? Sí. E se coñeces 10, pois moito máis te quitas, non? E ademais eleva a autoestima. Eleva a autoestima. Porque vemos que non estamos tan mal, non? Non, eu podo dicir, o paradigma de Finlandia, non? Bueno, pois, efectivamente, está moi ben. Bueno, todo para eles, non? Quero dicir, como país, que estou mellor aquí, non? Pero, bueno, están aí al lado, quero dicir, eu a última vez que estive en ali, vexo que estaban utilizando, a ver, 3D está totalmente asumido en Galicia, non? A robótica está totalmente asumida en Galicia, pois a mellor había algo de realidade virtual, pero estaba claro que íamos telo ao cabo de 4 meses, quero dicir, vamos nun camino tremendo, de gran velocidade aí. Vamos, na parte primeira de acceso a, Galicia pode ser dos mellores do mundo. Sí, porque hai moitas liñas para traballar. Non é total, non habrá que aumentar, pero vamos, na segunda fenda, esta famosa dos usos, pois estamos, pois eso, como un país que presume de ser pioneiro ou líder en educación, non? A ver, Isabel non lo pode decir, non? Como estamos en robótica? Ti das clase de robótica tamén, o sea, ensinas a mestres, a profesores, como estamos en robótica en primaria? Porque claro, que a robótica chega a primaria parece unha cousa, verdad, de palo alto, que ocurre en algún sitio remoto así. Bueno, melloramos moitísimo. Eu son formadora do profesorado e sí que me paseo toda a Galicia profunda dando formación nos plans de formación permanente. Entón, teño ido a centros a dar formación en robótica para 2 persoas. É formación completamente a carta, que é un luxo que temos, é un luxo. E eu empecé hai moitísimos anos, cando aínda non existía o programa de introducción á robótica educativa en Galicia, e empecé gracias ás xornadas de formación que houve aquí en Galicia, no CAFI, e empecé a coñecer robots como Escornabot, e a partir de aí decidín, eu quero un Escornabot na miña aula, e grazas a iso empecé a formarme, que eu son mestra de inglés. Non ten nada que ver a miña especialidade de linguas estranxeiras, o mellor coa parte máis tecnolóxica da robótica. E comecei a traballar con Arduino, que se escapaba un pouco das más de primaria, e ao final decidín, vou a seguir neste eido, vou a seguir formándome, e grazas a iso, agora comecei a formar a outros profesores. E a parte interesante é que se traballa a creatividade do alumnado, a resolución de problemas, o pensamento crítico, comunicación, porque eles teñen que comunicarse entre eles, teñen que colaborar. Este último ano, por exemplo, co tema da pandemia, estivemos traballando en solucións aplicadas á pandemia. Entón, como podemos utilizar os sensores e os robots para mellorar a situación actual? Diseñamos un semáforo para os baños, para que detectara se había presencias nos baños, porque quería decir que o semáforo puñase en vermello, non podería entrar ninguén. Maceda, aí? Sí. Os rapaces teñen semáforo en función de cantos... Sí, tamén fixemos un test de coronavirus, coa ferramenta de Scratch, un pouco para valorar os criterios que había, se podía vir á escola ou non. Entón, se presentaba tose ou se presentaba algún dos síntomas, iballe preguntando síntoma por síntoma e dicíalle, podes vir á escola ou tes que quedar na casa. E son cousas que podemos facer, que son contextualizadas na vida diaria do alumnado, están vendo como se pode utilizar esa robótica, como poden crear materiais, como poden crear cousas que son útiles para a vida diaria. Claro, que ese é un dos problemas que teñen moitos profesores, miro para Patricia, porque os rapaces parece que entenden que a robótica, a programación e toda a tecnoloxía é para aquel rapaz, aquela rapaza que queira facer informática. É dicir, se eu vou por ciencias sociais, por exemplo, quero facer xornalismo, digo, non me apunto en tecnoloxía, porque non? Como funciona eso? Ademais, con un sesgo de xénero moi importante. Temos 2 estigmas, eu considero que temos 2 estigmas que teríamos que tentar tirar abaixo,
e que esperemos que con a nova entrada da LOMLOE e co novo plan de estrategia digital podamos axudar a combatilos, porque a min a verdade preocúpame, sobre todo o de xénero, e son os dous polos de non me matriculo en TIC, en tecnoloxía, porque eso só lle interesa ao cerebrito que vai a ser enxeñeiro e que non necesito saber absolutamente nada das novas tecnoloxías. Eu creo que ese estamos en camino de conseguilo, pero a de xénero, eso sí que é algo que eu sigo detectando cada curso nas aulas. Levo varios anos facendo números, estadísticas, si solo con respecto ao que é o noso concello. De feito, algún ano fixen incluso enquisas dende primaria, dende cuarto de primaria ata segundo de bacharelato, e ata que chegamos aos 15 anos ou por aí, temos unha participación máis ou menos igual, o 50% de rapaces e de rapazas no que ten que ver o ámbito digital, STEM. De feito, eu imparto en primeiro da ESO a materia que oferta o centro de programación. Este ano tamén a imparto e teño o 50 e 50. Non sei se en un dos dous primeiros teño o 60, 40, pero bueno, estamos moi igualados. Que pasa? Que ano tras ano chegamos a primeiro e segundo de bacharelato e os anos vos temos o 20% de rapazas e se non estamos no 10%. Entón, eso é outra gran asignatura pendiente xunto ca do pensamento crítico que temos, que a mí me preocupa porque non vamos a poder deixar de falar do teito de cristal, de No More Matildas e de todas estas campañas que todos coñecemos, se non conseguimos que as nosas nenas en primaria se está facendo realmente ben. Nos temos o centro de primaria de referencia, o CEP José María Laje, ten tamén a materia de robótica e as nenas chegan con 12 anos a secundaria moi motivadas. O sea, que un pouco as redes sociais e un pouco o entorno de fora, cando son adolescentes. Eu creo que sí, son os estereotipos. Eu falo moito cas rapazas, en o grupiño que teño das Girls and STEM, ou en titorías, e a veces che din comentarios como de que van a decir mis amigos, ou non sei se vou a... E siguen dicindo eses comentarios, en que nos parezan de outro século. Eu ainda a semana pasada comentaba, non pode ser, eu teño unha formación en enxeñería, que houvese no ano que eu estudiei, hai 30 anos, máis igualdade de matrícula nunha enxeñería de homes e mulleres que estemos tendo agora. Entón, cal é o camiño? Pois non sei, supoño que seguir insistindo, campañas, formando, supoño que é insistir e tentar que as nosas nenas... Claro, perdón, porque ademais o problema é que a digitalización está relacionada cos empregos do futuro, os empregos mellor pagados, os empregos de máis importancia, que teñan máis repercusión, entón as mulleres poden quedar descolgadas e estar na parte baixa da sociedade no sentido da economía, que ao final é moito do poder. Bueno, estamos xa rematado, estamos de feito fora de tempo. Eu quería que me dixeredes un titular, unha cousa mínima sobre en que cal son os piares da estrategia para vos digital da educación en Galicia de cara aos próximos 10 anos. Cales son os piares, o que non pode faltar? Manuel? Bueno, non pode faltar a participación de toda a sociedade neste tema, non é algo unido a unha materia, é algo que forma parte da nosa vida. Quer dizer, nós estamos abocados a unha vida digital, e, polo tanto, quen quede fora de aí, queda fora da vida. Entón, eso hai no que evitar. Te digo que eso non cabe en un titular, Bueno, pois... Moi ben, gracias a Deus. Faz ti o resumo. Non, o titular na web sí, porque é moi longo e cabe máis, pero no papel xa te digo que non. O titular o din antes, eu creo que esta é a seguinte revolución despois da imprenta. Ten ese nivel, non é inferior a eso. Efectivamente, moi ben. Isabel?
Pois a alfabetización digital de todos os sectores, igual un pouco que na súa línea, participación de todos os ámbitos, alumnado, familias, hasta incluso, pois falamos de comedor, pois o mellor cociñeiro, o mellor falamos de limpadoras, pois eu creo que todos os sectores que están involucrados na vida do centro teñen que pasar por aí, pola alfabetización digital, sí. Formación, para entendernos, non? Tamén. Este tampouco cabe, non solamente o medio, de la tampouco. Tampouco, non, o sea, despois abriches a espita, agora xa, que non para. Manuel? Pois, difícil resumir un titular, pero desde a perspectiva das políticas públicas para seguir mantendo un sistema como que temos de calidad, equidade e inclusión, é dicir, que non quede ninguén atrás, o proceso de transformación digital ten que chegar a todos, o que decíamos antes. E para eso, pois, hai que actuar desde as infraestructuras, desde a capacitación docente, desde o uso da inteligencia artificial e dos novos procedementos, e a clave, como digo, é que ninguén queda atrás, porque nesta nova era digital a transformación simplemente é unha consecuencia do que decíamos antes, que estamos nunha nova era digital. Se non somos capaces de eso, non teremos un pleno desarrollo das persoas e da sociedade. Bueno, de ti xa o esperaba, porque os políticos sempre un adornan aí un pouco. Un titular complicado. Ben, Patricia, contanos, xa podes contar o que queiras, xa non vai falla que sea titular. Xa perdemos. Pois, eu creo que, como falaban antes, creo que eran os dous Manueles, hai que intentar deixar un pouco de lado tanto o tema de contidos e tirar máis a parte competencial e intentar abordar desde unha multidisciplinariedade. Creo que traballando nos centros en equipos multidisciplinares, a esos profesores, por exemplo, que lle van a ter un pouco máis de medo a este reto que temos por diante, se lles pode axudar moito, se pode traballar dunha forma máis enriquecedora. Tamén sei que non é un titular, pero para mí o resumen creo que é competencial e multidisciplinariedade. Ben, eu penso que un pouco escoitándoos a vosotros, eu creo que o mellor aos piares teñen que ser a formación e a multidisciplinaridade, é dicir, todos e todos formándonos, non? Os pais, as nais, obviamente, pois eso, que decías ti, non? Todo o colectivo que ten que ver cos rapaces, porque é o que nos queda, non queda máis. Bueno, pois hasta aquí chegamos. Convídovos ao vindeira coloquio que vai ser dentro dunha semana, máis ou menos, sobre un tema, a mí encántame, que é as bibliotecas escolares en Galicia, que é unha maravilla que se está a facer nas bibliotecas, iremos a unha, bueno, hasta entón, pois, boas tardes.